Ola, imos analizar a xenética da cor dos ollos humanos. Unha explicación fascinante de como funciona realmente a herenza. Ese mito escolar sobre o marrón dominante o azul recesivo, a ciencia moderna xa o desmentiu por completo. Sí, hai trazos simples, como nos famosos chícharos de Mendel, pero a nosa xenética humana é moitísimo máis complexa. A incrible realidade é que polo menos 8 xenes distintos interveñen para determinar o ton exacto da nosa mirada. Isto chámase herdanza polixénica. Basicamente, é un equipo xenético enteiro traballando xunto para crear un espectro incríbele de cores. Neste proceso, hai dous xenes principais que dirixen todo o espectáculo. E adiviñades? Viven xuntos no cromosoma 15. O xene HRC2 e o OK2 son como o director e o produtor, controlando a produción final de melanina. Aínda que eses dous son as estrelas, polo menos outros 6 xenes secundarios traballan conxuntamente matizando o ton final. Isto funciona con un sistema de puntos de pigmento. Cada xene engade a súa propia puntuación numérica á suma final. A clave é que a xenética aquí suma. A cor definitiva é o total de puntos de pigmento herdados. Entón, isto resolve un misterio clásico xenial. Poden dúas persoas de ollos marróns ter descendencia con ollos azuis? A resposta é un rotundo sí. Ambos poden portar ocultas e transmitir coleccións de variantes de baixo pigmento. Isto tamén explica outro misterio moi común. Por que tantos bebés nacen con ollos azuis ou grises inicialmente? Simplemente as fábricas de melanina do bebé van aumentando a produción aos poucos, escurecendo o ton orixinal da mirada. Pero, ollo, esta herdanza polixénica vai moito máis alá dos ollos. Explica a maioría dos nosos trazos físicos. Tamén determina os nosos riscos de saúde. Por exemplo, non hai un único xene isolado que cause a diabetes. Por iso, superar ese antigo modelo dun só xene é crucial para comprender a nosa saúde e diversidade humana. Así que se un simple trazo visual é tan complexo, que outros incribles segredos agachará o noso código xenético?